funcionamento está determinado por un mercado. É o caso, eu creo que é o caso máis claro de mercado de demanda. É dicir, hai un consumo perfectamente definido, uns consumidores perfectamente definidos que son os adquirentes de vivenda ou os residentes nesa vivenda, non? E esa demanda, porque está motivada polos novos fogares, evidentemente, e como está nutrida polo mercado de oferta. Digamos, son as forzas que provén dese mercado de oferta? As novas construcións, evidentemente, e as as vivendas baleiras, as que polo pasamento dos seus propietarios ou residentes quedan baleiras. Claro, se miramos, e non é por paparatismo, pero é que é a realidade pura e dura, se miramos Europa, as vilas de Europa que non medran, non construen. Eso sí, teñen as súas casas impecables, impecables.